Veredes como sona este motor, vale? Este é un gran motor. Esta é unha maravilla de motor, vale? Funciona casi como un reloj. As botellas de carpintería, claro. Non podía estar moi cerrado o habitáculo, porque senón afogaba o hombre, como todo. Estamos falando este motor tirado de 1915, 1920 xa. Eso arranca aquí como... Esta malla que estamos facendo aquí é outra tradicional de fai 50 ou 60 anos. O proceso é o seguinte: primeiro sementas o trigo, evidentemente, despois segas o trigo, hai que agavillalo, porque o trigo, para metelo aquí ben vedes que está agavillado, hai que agavillalo, unha vez que está agavillado, pois se pon nun medeiro, chamase un meduco, eso que vedes aí, é un medeiro, se pon un pouquiño aí, e despois é cando ven a malladora e lle saca o gran. O de mallar consiste en separar o gran á palla. Agora hai máquinas moi modernas, pero nós aquí fixámoslo das 4 formas. Unha sería con esta pedra que vedes aquí, que lle sacaban o gran ao monllo, petándolle con pau, que é un método que pouco se usou aquí, chamase a malla a pedra. A segunda, fixaron uns señores aí abaixo con esmales, que lle dan uns golpes para separar o gran da pedra. Eses señores están dando aí pegándolle co pau encima ao gran para separar o gran da palla. Depois temos a terceira malla, que a estamos facendo con aquel cilindro. Eso que vedes aquí é un cilindro que entra o monllo para dentro, estira, no mete no estirado, e o que fai é separar o gran da palla. A palla sale por un lado e o gran para o outro. Aí xa avanzábamos moito porque xa tiñamos unha malladora. Esa malladora ten que ir tirada por un motor. Generalmente antes non había diésel, os motores que tiraban da malladora eran de gasolina, e moi poucos motores había. O sea, o señor que tiña un motor naquel tempo era un personaje, era un home rico porque ganaba diñeiro. Ahora mesmo hai poucos motores, pero polos anos 20, os anos 30, hasta os anos 40, os anos 50 se mallou con ese tipo de motores que son de gasolina. Nós estamos facendo aquí unha malla moito máis importante que todo eso. Nós estamos mallando con un motor de gasógeno, se chama gasógeno. Por qué? Porque produce a leña queimada dentro dunha caldeira, produce un gas que fai andar o motor. Consiste en queimar leña dentro dunha caldeira, queimala dentro como unha estufa, e o fume que bota eso, se vos fijades, aí non bota ningún fume, o fume vai todo para dentro do motor. Ese fume produce un gas metano,
que fai andar o motor. Non leva ningún tipo de gasolina nin de gasoil, só gas. No seu tempo isto chamábase gas pobre, que era producido por leña. Despois viñeron os outros gases e veu o diésel, pero anteriormente isto se usou despois da posguerra aquí en España. Cando se acabou a guerra aquí racionaron a gasolina, entonces non había gasolina para os vehículos. E que ocorre cando non había gasolina? Pois a xente inventouse cousas. Unha delas foi os gasófonos. O máis importante do que temos agora é ese motor que está aí facendo ruido, que non está consumindo ningún tipo de carburante. Posteriormente facemos unha malla con un tractor que está enganchada, hai outra malladora que está que esa xa separa o gran da palla e ao mesmo tempo limpio. Se sai o gran limpio para poder leválo á hucha para moelo. O sea, son as últimas malladoras que se montaron neste país. Levamos 15 anos facendo esta malla, 15 anos. E sempre a facemos o último sábado de agosto. Cada vez imos aumentando. Aumentamos en máquinas e en xente tamén. Esta malla organiza o Museo Casa do Patrón e a idea xurdeu, restauramos unhas máquinas, un dos xogos de máquinas de mallar que ten o museo, que xurdeu ca participación de todo o pobo de Codeseda e así o fixemos todos os anos. Xa vamos poñer as máquinas a mallar, pois agora hai que mallar e seguimos mallando todos os anos. O museo, igual que todos os museos de España, pois está pechado o luns é festivo. Todos os días, o resto dos días da semana é visitable todo o ano, en horario de 10 a 14 horas e de 4 da tarde a 7. O Museo Etnográfico Maior de Galicia con bastante diferencia, temos 4.000 pezas en exposición, 1.200 miniaturas e logo facemos múltiples actividades para nenos e para maiores. Os precios son realmente simbólicos, pero algo temos que cobrar para mantemento. En todos os premios que temos, que eleva como hora e cuarto, hora e media a visita guiada, os precios que temos de entrada son 2 euros para visita individual e en grupos a partir de 25 persoas, pois 1 euro. Que é realmente simbólico. É o único restaurante dentro dunha sala do museo que existe en todo Galicia. Xurdeu a idea así para atender os nosos grupos, as excursións, evidentemente pode vir calquera, comida tradicional galega por encarga, nun comedor todo con louza de barro, incluso os chopitos, os pocillos de café, os platos, as xarras, todo, dentro dunha sala do museo, ubicado no centro dunha das grandes salas de exposición que ten o museo. É realmente original.